Mercedes 220 de 3 portas, como podes ver, e, bueno, a gasolina, efectivamente, como ti ben has dito, é da familia, bueno, da familia Franco, efectivamente. Bueno, somos especialistas en coches antigos e demais os outros vehículos de calle. O que pasa que a nosa especialidade máis fuerte está nos vehículos antigos. Sí, eso gustame a restauración dos vehículos antigos e por eso nos fomos metendo neste mundo. E pois a partir de que vas facendo reparacións de un cliente vai xe traendo outro, o boca a boca, e, bueno, pois por aí se vai movendo o tema. E, bueno, hai vehículos que hai que facer un tipo de reparación, digamos, máis elevado, que teñen máis reparación, e outros teñen menos, pero, bueno, normalmente todos teñen moita reparación. O sea, carrocería, tapicería, mecánica, bueno, unha serie de cousas, non? Que normalmente ao 100% non están. O sea, como levamos bastante tempo metido neste mundo, como ben se dixen dos vehículos antigos, pois temos contactos en varios países, non? Vamos conocendo, hoxe un sitio, un concesionario que vende pezas de vehículos antigos, outro día contactos que vamos coñendo, e claro, vamos coñendo contactos en varios sitios, claro. Por exemplo, dun Jaguar MK4 que reparamos aquí, que a rejilla de diante andou cerca dos 30.000 euros. Si, a rejilla de diante, que leva no frente de diante. Ou sea, hai dúas versións, ou poñerlla ou estar sin ela. Eso para reparar non valía. E quedaban dúas en Inglaterra, a que se comprou máis outra. Pois ese Jaguar MK4 con discos de radios, non che podo dicir o ano porque non lembro, pero, bueno, é un coche, hai 4 no mundo con ese,